Confirmadas as sospeitas da Federación de Asociacións de Veciños Castelao, o Gran Montecelo terá un aparcadoiro que será, iso sí, de pago. Segundo asegurou o presidente da Xunta, os prezos serán asequibles, seguindo o modelo que está en marcha noutros hospitais galegos. Eses precios asequibles pois poden ser €1 a hora, un máximo, pois os aparcamentos nas plantas -2 e -3 sería de €8, e o de urxencias, se o comparamos con Vigo, pois sería de 10 euros, non? Pero que sexa de pago preocupa e moito a Federación de Veciños Castelao. Consideran que o custo pode ser inasumible para as familias de moitos pacientes. Se a isto agora lle sumamos o que leva de comida, se temos alguén ingresado, pois botemos contas e vexamos se a sanidade vai a ser universal ou non, porque vai haber persoas ou familias que lle vai a costar moitísimo chegar a final de mes. Pola contra, eles reclaman que se habilite un aparcadoiro ao aire libre, disuasorio e gratuito. Se realmente se aproveita o proxecto de incidencia supramunicipal, se podería facer nun tempo bastante rápido a modificación de determinado solo que permitiría facer moitas máis plazas de aparcadoiro ao aire libre, co cal nos daría tempo a que cando se inaugure Montecelo pois estaría as plazas de aparcadoiro xa dispoñibles para todos. Outra das alertas do colectivo veciñal é o futuro do Hospital Provincial. Demandan que o centro manteña os usos sanitarios, algo que polo de momento non está garantido.